idénticos ao que sinalaba o Dilo. Neste caso, creo que todos deben saber que o informe de intervención é totalmente desfavorable pola existencia dun plan de ajuste que contempla estes ingresos como ingresos que están recollidos dentro do plan, e, por lo tanto, a interventora non dá o visto bo a que se faga esta sesión de competencias, basándonos neste informe desfavorable. Ese é o primeiro punto. O segundo punto, porque creemos que vos optastedes pola opción máis fácil, que é botar os balóns fora e non buscar solucións aos problemas primeiro. Entendemos que antes de ceder alguna competencia a outra administración, o que hai que buscar é ver se se pode solucionar ou emendar dentro do que é o propio Concello. Creemos que esa labor non se ten feito por parte do Goberno, é dicir, o que non fixeron vostedes foi ver se co persoal que hai ahora mismo traballando dentro deste Concello se podían asumir esas funcións, e non falo só dentro do que é o Departamento de Policía. Seguramente hai outros departamentos que estas funcións podían haber sido transferidas a outro tipo de persoal. Ese punto non se tivo en conta. Entendemos que se tiña que haber tido en conta antes de determinar unha cesión de competencias. Pois hai unha terceira cuestión, é dicir, para nós nos parece incongruente que partidos que están defendendo a desaparición das diputacións provinciais, porque entendemos que son organismos que teñen unha financiación moi amplia e que podería pasar esa financiación a máis dos concellos que son os que fan a xestión directa cos veciños, partidos que defenden a desaparición das diputacións, volvo a recalcar, ao mesmo tempo estemos votando ou apoiando cesión de competencias a entes que queremos que desaparezcan. Entón creo que cando ti queres que desaparezca un ente, o que non podes facer é dotalo cada vez máis de máis servizos. Entón, por esa razón, o Partido Socialista non vai apoiar esta proposta.